Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos ca información. Hoxe, martes, día 21 do mes de outubro, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe llesimos a falar, pois, por exemplo, do que haberá esta fin de semana. Hai varios eventos e actos, entre eles este venres. A banda de percusión Diversidarte vai a estar en Cerceda. Falaremos do ciclo Mestre Mateo, que siguen con proxeccións de cine estes días. Tamén haberá un castañeiro este domingo organizado polo Concello, así como tamén unha xornada de seguridade vial, que tamén será o domingo. Falaremos das charlas gratuitas para maiores que organiza o Aula de Informática de Cerceda, o Aula CEMIT, que será a partir da próxima semana, saberemos que día en concreto. Así como tamén este sábado hai unha xornada de micoloxía. Falaremos da campaña Merca na Vila e tamén da Festa do San Martiño en Cerceda, que en este caso están a tempo agora aínda de reservar para ese magnífico xantar baixo carpa que haberá, ademais de todos os actos festivos. Falaremos das axudas á natalidade, do servicio de terapia ocupacional e da recollida de lixo voluminoso. En canto tempo para mañán, unha nova fronte vai a traer de novo precipitacións. Como decíamos ao principio dos titulares, este venres que ven, día 24, ás 7 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, vai actuar a banda de percusión Diversidarte. Esta banda se creou no ano 2019. Se forma esta banda con auténtica motivación e espírito musical co obxectivo de gozar e actuar en escenarios dignos de convertirse nunha verdadeira banda profesional. A banda Diversidarte está dirixida polo mestre Antonio Arias Mosquera e na actualidade conta con 15 percusionistas con distintas diversidades, facendo as delicias do público con as súas cativantes ritmos percusivos, deixando sin palabras a cada un dos seus no concerto. A plataforma Diversidarte é un soporte creado para a promoción, produción e difusión da arte donde os seus principais protagonistas son persoas con diversidade intelectual, física, psíquica ou sensorial, xunto con outros colectivos en situación e risco de exclusión social, con actividades que fomentan as sinerxias entre colectivos e a súa propia inclusión. Así que, xa saben, unha bonita actuación de percusión musical este venres que ven, día 24, no Auditorio Municipal de Cerceda, a partir das 7, con entrada gratuita. E tamén de xeito gratuito poden disfrutar todos vostedes de cine, de un ciclo de cine Mestre Mateo, que se está levando a cabo estas semanas tamén no Auditorio Municipal de Cerceda. Precisamente o Concello de Cerceda participa neste circuito de cinema en galego. En Auditorio Municipal de Cerceda, como decíamos, con entrada gratuita. Proxéctanse longometraxes, 8 en concreto, en estes intres aínda queda o de mañán mércores, día 22, que será ás 7 da tarde con a obra, coa película Filmei Páxaros Voando. O xoves 23, xoves que ven, ás 8, Honey Moon. O mércores 29, ás 8, Aurora. E a semana que ven tamén, o xoves 30, Prefiro condenarme, o venres 31, un documental Salvaxe. O ciclo Mestre Mateo está impulsado pola Academia Galega do Audiovisual, que ten como obxectivo principal ofrecer á cidadanía unha programación audiovisual de calidade e produción galega. Este ciclo formano 8 longometraxes que foron finalistas nos premios do audiovisual galego, premios Mestre Mateo. Agora falamosles de un castañeiro, porque este domingo que ven o Concello volve a organizar unha degustación de castañas nos campos da Feira de Cerceda e da Silva. Este próximo domingo, día 26 de outubro, o Concello de Cerceda organiza unha degustación gratuita de castañas. Será no campo da Feira da Silva e tamén no campo da Feira de Cerceda, dende as 11 da mañán ata as 2 da tarde. De 11 da mañán ata as 2 da tarde poden aqueles que queiran degustar castañas asadas con un castañeiro que estará durante a mañán, dende as 11 ata as 2, nos campos da Feira de Cerceda e da Silva este próximo domingo. Agora falamosles de unha xornada de seguridade vial. O Concello de Cerceda, coa colaboración da Autoescola San Martín,
organiza unha xornada de seguridade vial aberta a toda a cidadanía que se vai a desenvolver o domingo que ven, día 26 de outubro, no campo da Feira de Cerceda, dende as 10 da mañán ata as 2 da tarde. Se trata dunha xornada práctica para todo tipo de usuarios con independencia da súa idade. Daránse nocións prácticas de seguridade vial e probas como o simulador de vuelco. Para a mellor organización se precisa que se inscriban previamente no Concello de Cerceda. Poden chamar o teléfono do Concello 981 68 50 01 e anotarse, inscribirse para esas xornadas que haberá este próximo domingo de seguridade vial durante toda a mañán, de 10 da mañán a 2 da tarde. E agora falamosles de unhas charlas gratuitas para maiores sobre o manexo do teléfono móvil. En concreto, o próximo luns que ven, día 27 de outubro, de 10 da mañán a 11 no aula CEMIT de Cerceda, comenzarán un ciclo de charlas Activa a túa vida digital de Canal Senior. Ao longo de 3 semanas se van a realizar 3 charlas gratuitas dirixidas a persoas maiores para mellorar as súas capacidades digitais no emprego do teléfono móvil, no emprego do móvil, especialmente alertas de emerxencia ou contactos importantes. Para participar poden anotarse nos teléfonos 881 02 51 31 ou no 644 529 990. 881 025 131 ou 644 529 990. Son os teléfonos do aula CEMIT de Cerceda, no centro cívico, na aula de informática. Ali é onde se vai a realizar a partir do vindeiro luns 27 pola mañán de 10 a 11 esas xornadas de Activa a túa vida digital para persoas maiores para mellorar as súas capacidades digitais no emprego do teléfono móvil. Falamos agora de unhas xornadas de micoloxía que o Concello de Cerceda organiza para este mes de outubro. En concreto vai a ser este sábado 25 de outubro. Este sábado 25 de outubro terá lugar a partir das 10 da mañán a presentación e a parte teórica, e a partir das 10:45 e ata 1:30 sairase ao monte para recoller e clasificar as setas. Xa están as plazas ocupadas todas, quedou listaxe de espera que dende o Concello tamén esperan que haxa outra xornada para poder, en este caso, para poder facer que todos aqueles que quedaron en listaxe de espera podan facer tamén unha xornada micolóxica. Pero a deste domingo, todos aqueles que están inscritos xa o saben, xa teñen comunicación e terán lugar este sábado 25 de outubro a xornada micolóxica en Cerceda. Falamos agora da campaña Merca na Vila. Lembren que dende xa a xornada de onte luns se pode descargar o código QR na páxina web da Diputación para obter ata 100 euros de desconto na campaña Merca na Vila. A Diputación da Coruña vende poñer en marcha esta campaña Merca na Vila dirixida a fortalecer o pequeno comercio dos concellos de menos de 20.000 habitantes para dinamizar o tecido comercial nas localidades máis pequenas. Si se merca en comercios adheridos, poden conseguir descontos de ata un total de 100 euros en descontos individuais que van dende os 5 euros ata os 15 euros por compra. En Cerceda hai 6 establecementos adheridos, así que se queren xa poden participar. Tamén o Concello convoca unhas axudas á natalidade, unhas axudas ao fomento da natalidade que consiste en un pago único de 300 euros por fillo nacido ou por adopción ou por acollemento durante o último ano. En concreto, poden solicitar aquelas persoas que tuveran o neno ou nena dende o 1 de novembro do ano 2024, do ano pasado, ata o 30 de outubro deste ano. Hai de plazo para solicitala ata o 30 de novembro deste ano. Poden solicitalo a través da sede electrónica do Concello ou a través do rexistro na planta baixa da Casa Consistorial. Agora falamosles da festa do San Martiño, porque o día 8 de novembro, xa queda pouco, vai a ter lugar a festa do San Martiño en Cerceda,
unha festa que se recuperou despois de moitos anos e que precisamente nos últimos anos tivo moito éxito de participación, especialmente porque hai unha carpa para disfrutar de todos os actos que incluso pode ser calefactable se o tempo así o require. Decirlles que haberá unha misa solemne na honra ao San Martiño a 1 da tarde, ese 8 de novembro, e logo ás 2 da tarde comenzará a sesión vermú co disco móvil Impacto. Ás 3 da tarde, ese gran xantar popular a precio de 30 euros por persoa, os máis xóvenes de 5 a 10 anos 15 euros. O menú dese xantar, empanada, callos, churrasco, postres varios, bebidas con café con gotas, etc. Si queren sacar os tickets, pois aínda están a tempo de sacar eses tickets. A finais deste mes rematará o prazo. Poden sacalos en Agroferretería Cerceda, Peluquería Peluquera e con calquera dos membros da Comisión de Festas. Despois hai unha tarde de sorpresas e ás 9 verbena con disco móvil Impacto. Insistir que hai carpa para disfrutar de todos estes actos. Tamén o Concello de Cerceda presta un servicio de recollida de residuos voluminosos que non se poden depositar nos colectores na rúa polo seu tamaño ou polas súas características. A recollida realízase os últimos venres de cada mes. O venres 31 corresponde unha destas recollidas, así que deberán depositar o día antes da recollida ou, no caso, antes das 7 da mañán do mismo día. Está totalmente prohibido depositar os residuos voluminosos con máis antelación. Para facer uso deste servicio deben chamar os teléfonos indicados. Imprescindible avisar ao 981 69 30 72 ou 616 167 131. Xa rematamos co tempo. A aproximación de unha nova fronte activa polo norte vai intensificar a circulación do suroeste, un vento que seguirá chegando moita humedade. Mañán a xornada gárdase con ceos moi anubrados en xeral e con precipitacións máis probables na mitade oeste. Nas últimas horas, co paso da fronte, as chuvias van a ser xa xeralizadas en toda Galicia. As temperaturas apenas terán cambios e os ventos do suroeste soprarán moderados en xeral con refachos de fortes no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís, na redacción e quenes falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.